O xacemento de Cálago está a dar algunha que outra sorpresa a través dos seus achados. Este é o momento no que os arqueólogos responsables da escavación ensinaban aos medios un dos máis recentes e importantes, a aparición dunha pulseira de bronce que, segundo os especialistas, podería contar cuns 2000 anos de antigüedade. É un elemento que ten parte ornamental, pero digamos que ainda non o temos totalmente estudiado, pero é posiblemente que forme parte pois dun sistema de amarre que pode ser unha sítula, dun caldeiro, etc., por paralelos, pero bueno, xa digo que ahora temos que procesar toda esa información, dicir, o traballo arqueolóxico non acaba aquí hoxe, dicir, hoxe acabamos o traballo de campo, pero ahora empeza o traballo de gabinete. Os arqueólogos dicimos que por cada día de campo nos sale mínimo 3 días de gabinete, mínimo, non? Unha posible vivenda castrexa, muros romanos, un concheiro ou diferentes restos de cerámica pertencentes a diferentes épocas están a xurdir da terra deste emprazamento vilanovés. Sumen do que foi o balance desta campaña, dicir que nos aportou bastante información, non da que con respecto a que tiñamos o ano pasado. Abrimos 5 sectores, 3 na terraza norte e 2 na croa, e nos permite comprobar información que xa sabíamos, pero tamén ampliar desde o punto de vista, digamos, de investigación ou científico e tamén desde o punto de vista, se se quere, patrimonial ou estructural ou da conservación. E xa que estamos en Vilanova, imos recordar a frase dun ilustre veciño, Ramón María del Valle Inclán, que dicía que quen sabe do seu pasado sabe do seu porvir. E por iso haberá un achegamento dos veciños a estas escavacións, tal e como nos anunciou un dos responsables da mesma. Entón este domingo vamos a facer unha convocatoria ás 12 para unha posta, vamos a deixar as cartas abertas e vamos a facer unha explicación para todos os veciñanza, para que este aquí ás 12 sin necesidade de inscribirse ni nada e comentarlle todos os resultados e que vexan todo o que hai aquí, porque esta historia de Vilanova é a súa historia e nós non estamos aquí que de prestado para asinarlle o que podemos, non? Non será ata o luns cando se cubran de xeito definitivo estas escavacións nas que non se traballará ata a súa terceira fase que chegará o ano que ven.